Presentando esta campaña a nivel nacional que vamos presentar nas 7 cidades de Galiza, como facemos cada Nadal. É unha campaña que se chama Mellor Local, Mellor Galego, coa que queremos impulsar o comercio de proximidade, animar a xente que merque as tendas do seu barrio. Son tendas que axudan a dinamizar os barrios, que reparten mellor a riqueza, ademais fan un labor social moi importante. Estamos nunha librería moi coñecida da Coruña, na cal, ademais de vender libros, fan tamén clubs de lecturas que son gratuitos, animar a xente para que compre produtos galegos estas festas de Nadal durante todo o ano. Non queremos esquecer que isto ten que ter unha traslación política, e iso consiste na proposta de regular unha nova lei de comercio local, unha lei que sirva para potenciar ese comercio de proximidade, que ten que competir con grandes plataformas de maneira moi injusta. Tamén as persoas que están detrás, que son as traballadoras e traballadores autónomos, unhas persoas que teñen que enfrentarse moitas veces a condicións de traballo moi difíciles. Nos queremos potencialas. Segundo un estudio que publica a propia Xunta, os principais problemas dos traballadores e traballadoras autónomas a día de hoxe é a competencia desleal por parte das grandes plataformas, o alto prezo dos alugueiros e tamén unha presión fiscal injusta. Nos queremos que a Xunta aborde todos estes problemas dunha vez, que o comercio de proximidade encarna valores que paga a pena defender e protexer.